daquela tiña 21 ou 22 anos, empezaron a xuntarse un lote de socios que querían que isto que funcionara, e daquela non había os medios que há hoxe. Para comprar un saco de pienso había que coller un cabalo para ir buscar, ou nun tractoriño pequeno. Eu acordo ir á cooperativa, había ali unha recua de tratores para cargar de pienso que chegaba, bueno, toda aquela calle da cooperativa estaba de cola de tratores. A nosa explotación, cando empezamos, foi no 75 con vacas de leite de verdade, nunha cuadra lá abaixo. E fomos aumentando hasta que aquel non estaba a tope xa e tivemos que vir para arriba no 95. Eu son Marta, son socia aquí en Finca Fonte, xunto con meus pais. Levo incorporada desde 2017. Decidín incorporarme a este proxecto familiar porque, bueno, casi dunha maneira moi natural, porque ao final sempre estuve moi vinculado ao campo, crecín nel, e a pesar de estar traballando un pouco por fora, decidín volver e tomar as riendas. Para min a cooperativa Sallas ten un valor moi importante porque nos ofrece uns servicios que son esenciales, como servicio de maquinaria, veterinaria, formación. Ademais, a cooperativa é unha cousa que é para todos iguales, que non é unha cousa de decir, bueno, pois eu, porque son máis co outro ou menos co outro, vamos facer un trato diferente. Non. Ali tanto ten o que compre 1000 kilos de pienso como o que compre 50.000 kilos de pienso. Aquilo é a nosa casa. Nós ali dentro somos unha familia.